Antes de nada, os nosos agradecementos o das tres organizacións que convocamos este acto, a toda a xente, a toda a sociedade civil que está desos aquí, especialmente a Marea Atlántica, Compostela Aberta e Ferrol en Común, que fan presencia neste acto, e o resto de actores sociais e políticos que están polo cambio. É un placer estar nesta Praza de Mazarelos, en Santiago de Compostela, que vén de constituirse hai ben poucos meses nunha desas partes dunha rede de cidades rebeldes por todo o Estado. Cidades rebeldes e cidades refuxio, incluído para as veciñas e veciños que as habitamos. Cidades refuxio porque as necesidades desa cidadanía, de nós, da sociedade en xeral, teñen agora voz dende gobernos do cambio. Como é evidente, para calquera persoa que observe a realidade, non existimos como suxeitos illados. Estamos sempre inmersas en grupos, nunha cultura, nunha lingua, nunha sociedade. Non só no senso do cotiá, pois tamén convivimos con o noso pasado, coas tradicións e costumes culturais e os modelos de vida dende os que aprendemos a vivir nun entorno determinado. Vivimos dentro dun modelo de interpretación da realidade que constitúe o noso sentido común. A nivel xeral, o noso contexto caracterízase pola globalización, a deslocalización, a competencia entre os diversos países polos recursos escasos, a competencia entre traballadores e traballadoras de diversos países por lograr producir con menores custos os mesmos bens e servizos, ou os fluxos migratorios. Todo isto pon de relieve a súa consecuencia máis evidente, a heteroxenoidade crecente das nosas sociedades. Por outra banda, a nivel particular, o comportamento humano é sempre un comportamento social, no que a interacción en grupo xoga un papel fundamental. É un comportamento caracterizado pola búsqueda do coñecemento, baseado na linguaxe, un comportamento no que a identidade é tanto persoal como grupal ou social. Sen embargo, non podemos pensar inxenuamente que por seren animais sociais, grupais, e vivirnos sempre en interacción cas demais, somos expertos en relacionarnos cas demais. Por iso, quero compartir hoxe os tres paradoxos das sociedades contemporáneas. O primeiro paradoxo di que, aínda que coñecemos o mundo exterior, a realidade física, a miúdo non somos conscientes das teorías nas que vivimos, nas que nos movemos, nas que nos moven. É dicir, teorizando constantemente, non nos percatamos de que estamos sempre inmersos en teorías. E por iso, lanzamos un reto e dicimos, como dicía o filósofo, atrévete a saber, libérate da tradición e analiza a realidade social e a estructura de poder na que te atopas. O segundo destes paradoxos pode denominarse o mito do individualismo. Entendémonos como seres autónomos e individuais, cando nos atopamos de antemán inmersas en estruturas sociais. Somos individuos, mas somos animais sociais antes que individuos. En certo senso, cada unha de nós afronta soa a súa propia vida, mas tamén é certo que donde primeiro entra esta vida é social, está definida polas outras, e que sen a mirada das demais, sen a linguaxe, sen o conxunto de expectativas e metas que son sempre sociais, non podemos entender a nosa identidade. Polo tanto, é imposible identificarnos con esas explicacións individualistas que non toman en consideración a nosa realidade social. Rexeitamos o individualismo, rexeitamos o neoliberalismo, para os que os procesos de exclusión social convírtense en trayectorias escollidas persoalmente e proxectan a culpabilidade do individuo sen ter en conta, por exemplo, os factores estruturais que impiden a mobilidade social ascendente. O terceiro paradoxo que quero compartir di que somos seres racionais, mas non cultivamos as relacións sociais. Nun contexto definido polo individualismo, a procura do beneficio e a experimentación individual, non queda case espazo para o cultivo de relacións persoais orientadas á realización persoal. Ese discurso neoliberal que o impregna todo e onde todo aquilo relacionado coa interacción cas outras é estigmatizado, ese discurso que pretende que esquezamos. Mais algunhas non esquecemos que as emocións, o coñecemento e a realización persoal teñen que ver necesariamente coa interacción cas demais.
unha interacción que non definimos en termos de control ou dominio, senón de amizade, de complicidade, de xenerosidade, de confluencia. Estamos ante un momento político histórico. Estamos a 80 días dunha oportunidade histórica. A escena política nos últimos tempos está chea de pasos adiante no camiño da Unidade Popular e Cidadá que se ven facendo. A nova Irmandade Nacionalista, Esquerda Unida e Podemos Galicia vimos de dar un novo paso para un novo paso nese camiño sempre complexo, onde vontade, xenerosidade e desexo común dunha verdadeira Unidade Popular e Cidadá priman por riba de todo. Acordamos afondar nun proceso de confluencia social e política que impulse en Galicia unha candidatura para as inminentes eleccións xerais. Un proceso aberto a todos aqueles espazos e actores do cambio que comparten metodoloxías e obxectivos políticos. Un pasiño máis na conformación dun amplo e plural espazo de cambio político que tivo como punto clave de referencia os espazos de confluencia que mudaron o panorama de moitos concellos galegos e do resto do Estado o pasado 24 de maio. O punto clave que forma parte dun proceso agregador de acumulación de forzas que busca devolver as institucións municipais, estatais e galegas á cidadanía. E sabemos que para gañar é preciso sumar vontades, persoas e espazos sociais e políticos. Para gañar é necesario ser ferramenta da sociedade e non dunha parte dela. Por iso, para Nova, Esquerda Unida e Podemos Galicia, o obxectivo é construir unha candidatura galega para xerais que permita que estean presentes os diferentes actores que levan tempo traballando pola Unidade Popular. Dende a cidadanía, ata os actores que conformaron espazos de confluencia como Marea Atlántica, Compostela Aberta, Ferrol en Común e outras moitas no resto do país, que son unha auténtica referencia de todos estes procesos de cambio aglutinadores. Este acordo ten vocación de apertura e inclusión para todos os actores sociais e políticos que teñan a vontade de sumarse e sumar ao proceso de Unidade Popular que xa está en marcha. Hoxe só damos un paso máis. Quedarán moitos outros nun camiño de unidade e de confluencia. Moitas grazas. Mirade, dicía Albert Camus que o outono era unha segunda primavera. Tivemos unha primeira primavera, foi o 24M. Tivemos a Martiño Noriega, a Xulio Ferreiro, a Ada Colau, a Jorge Suárez. Tivemos a Manuela Carmena. Tivemos candidaturas de Unidade Popular neste país que puxeron a tremer a este réxime. Hoxe damos un paso máis. Camus tiña razón. O outono tamén é unha peza para transformar e nesas andamos. E é unha peza para transformar porque, mirade, os tempos non soamente son chegados, sino que a situación é dramática, porque como temos dito, vivimos en situación de emerxencia social, porque como estamos dicindo, vivimos en condicións indignas, porque non é lexítimo que haxa homes e mulleres que pasan fame, porque non é lexítimo que haxa homes e mulleres, nenos e nenas, que non podan facer tres comidas o día, porque non é lexítimo que teñamos un goberno cheo de corrupción que aínda non teña dimitido, porque non nos valen os ratos, porque non nos vale Feijó, porque non nos vale a corrupción, porque están saqueando o público e nós estamos aquí, os homes e mulleres da confluencia, para sacar a mafia das institucións, porque son nosas, porque o público é noso, é voso, de todas e de todos nós, porque pagamos impostos para isto, para que teñamos sanidade de calidade, para que teñamos educación de calidade. E mirade, chegamos ata aquí porque fomos acumulando forzas. Chegamos ata aquí porque primeiro estivemos nas rúas. Estivemos nas rúas cos universitarios que pelearon contra o 3 + 2 de Ebert. Estivemos nas rúas
cos traballadores e as traballadoras do sector naval. Estivemos nas rúas cos gandeiros e coas gandeiras deste país. Estivemos nas rúas e estamos todos os días na defensa dunha sanidade de calidade. E estivemos nas rúas as mulleres dicindo que xa estamos fartas de que xoguen con noso corpo, que estamos fartas de igrexas patriarcais, que non queremos o que están a facer con nós. Pero non basta con estar nas rúas. Agora toca dar un paso máis. Agora, como dicía o compañero Brogán, toca chegar á Moncloa. E este país, Galicia, esta nación, ten que chegar á Moncloa. Hai que sacar a mafia da Moncloa para que esas forzas que temos acumuladas sirvamos para cambiar tamén o mundo. Porque non estamos sós, porque non estamos soas, porque hai vida alén de todos e de todas nós. Dicía antes, como recibiron aos compañeiros de Marea Atlántica, de Ferrol en Común e mesmo tamén de Compostela Aberta, Ada Colau ou Manuela Carmena, que están a defender os distintos proxectos de unidade popular nos municipios. Están a defender cousas dignas. Hoxe, unha concelleira da Marea Atlántica, casi emocionada, me amosaba por WhatsApp unha imaxe que eran unhas chaves. Dicíame: Yolanda, hoxe estou feliz. Son unhas chaves para unha familia que ía ser desafixuada. E estamos facendo a revolución? Seguramente non. Pero estamos transformando a realidade? Seguramente sí. Estamos dando pasos de xigante e agora toca dar un paso máis. Toca movernos, e toca movernos nun acordo que é inclusivo, que soamente senta as bases da política con mayúsculas. Pero a política non é dos partidos políticos. A política é vosa, a política é da xente. E agora, a este acto, fáltalle a xente, fáltalle a cidadanía, fáltalle ese pulmón que ter que ser o que arranxe con todo isto e acabe coa corrupción que nos espalla por todas e cada unha das institucións. E temos que facelo porque claro que é posible mudar as políticas. Como non vai ser posible? Este feito, unhas chaves para unha vivenda, para unha familia desafuciada, xa é mudar a política. O feito dos gobernos municipais de cambio que están rescatando servicios públicos, enfrentándose, está aquí Jorge Martiño, a FCC Florentino Pérez, xa é cambiar a realidade, xa é cambiar a política. Defender a cultura con mayúsculas da que estamos sendo privadas xa é tamén un paso para adiante. Pero o máis grave é que queren acabar con todo. O máis grave é que queren situarnos no que se ven denominando a economía da escravitude. O máis grave é que temos o 20% dos traballadores e traballadoras deste país que, tendo un empleo, son pobres. O máis grave é que teñen decidido non só non voltar atrás, sino esquilmar e expropiar os nosos recursos e a nosa forza de traballo. O máis grave, amigos e amigas, é que nós somos a maioría social. Somos o 99%. Eles son unha minoría. Son os causantes desta grande estafa que se chama crise. E agora a maioría social tense que rebelar. Ten que chegar das más colectivas de todas as cores, sin carnés, constituirnos nunha marea social para sacalos a patadas, democráticamente, pero a patadas da Moncloa. E claro, amigos e amigas, que é posible. Hoxe tiven a sorte de que un amigo xornalista exiliado en Madrid, Héctor Juan Atey, escribira un texto ben fermoso. Titúlase Provocar un terremoto. Juan Atey, fillo dun galego ben coñecido, dicía nese texto, citaba e recollía o noso ben querido Lois Pereiro, e dicía:
lembremos aquello cando sinalaba Lois Pereiro, cando me pregunten en qué lado estaba eu, dicía Héctor Juan Atey, eu poderei dicir que estaba cos de abaixo, que estaba loitando para cambiar este país, estaba con a xente que latexa a esquerda e no corazón, que estaba con esta nación, cos de abaixo, coa xente que transforma a realidade todos os días. E como di Héctor Juan Atey nese fermoso texto, estaba con eses e con esas que queren enfrentarse a esa roda que xira permanentemente causando pobreza, miseria, extorsión, guerra e tristura. Nos temos a ferramenta do cambio. Non se trata de alternar, non se trata de alternar. Trátase de cambiar dende a base. Trátase de transmitir que somos pobo e que imos ir a Moncloa a camiñar como pobo. Trátase de dar esperanza en termos de Benjamín. Trátase de que tezamos redes entre todos e todas nós para transmitir que, como sempre na historia, foi posible. Remato xa. Este acordo non é para nós. Este acordo é para vós. Con todo o cariño vos lo deixamos. Agora, con este acordo, a ciudadanía ten que construir, destruir, quitar, poñer, enmendar e coser si fai falla. É voso, e como é voso, emplazamos vos para que con nós empecemos a construir o cambio. Si vos queredes, ese cambio será posible. Somos quen. Adiante. Boas tardes a todas e a todos vós. Moitas grazas pola vosa presencia, por arrouparnos neste acto que, como xa vedes, pois tanto por parte de Breogán como de Yolanda ten a forza do mitin, porque así como compre dirixirse á ciudadanía, máis que no contido, no sustrato profundo, o que fundamentalmente é un acto de reflexión compartida, porque por unha banda este acto que pretende darvos a coñecer a vós todos e todas e aos medios de comunicación un documento que foi ou é o resultado de un longo proceso de interlocución, diálogo sobre aquilo que compre facer en primeiro lugar para promover calquer caste de alternativa político-electoral. Consiste en que nós o que fixemos foi modificar, mudar, darlle a volta a dinámica que en principio a raíz das municipais, dos desenlaces municipais, comezaba a ser máis visível, polo menos, e que deu lugar a que o alcalde de Compostela, recén eleito, Martiño Noriega, dixera esa cousa tan sinxela pero absolutamente lúcida de que non se pode comezar a construir unha casa polo tellado. Para poder lograr unha confluencia non só entre organizacións políticas formalmente existentes coas súas estruturas orgánicas, coas súas normas de disciplina nunha militancia e cos seus proxectos, incluso proxectos estratégicos, pero non só entre as forzas políticas, senón tamén
para comenzar a construir juntos con ese novo actor protagonista que emerxeu no proceso das eleccións municipais que foi o que mudou rotunda e cualitativamente o escenario político do país, que é a cidadanía, que farta de non sentirse representada caídamente, en algúns casos non sentirse representada en absoluta, sino sistemáticamente agredida por aqueles que decían representala, pois deu o paso de ser actor tamén na confrontación electoral. Que se fartou de decir a ver quen pode votar, este di cousas que non vai cumprir, está mentindo, vai me enganar xa antes de que vote, este outro di cousas que despois picarán polo camiño porque dirá que non é posible, este outro non é de fiar, e así sucesivamente, e ter que acabar votando ao menos malo, ao menos sospeitoso, e porque os cidadáns, no canto de ter que escoller si facemos iso ou aquel outro, si votamos a estes ou aquel outro, ou practicamos a abstención, porque nos convertimos nos non só en electores, que temos ese dereito, polo menos formalmente ainda, ainda que o doutor Xaubre quera acabar con él, porque realmente eu coido que é unha reencarnación dun tal Walter Funk, que foi o ministro de Economía e Finanzas de Hitler nada menos que entre 1937 e 45, con os traballos forzados, con todos os presos, os marxinados, os xudeus, os comunistas, os ciganos, etc., etc. E non só, polo tanto, sermos electores, sino elexíveis. E iso foi o que mudou todo. E a interlocución con eses espacios emerxentes que foron os que romperon o mapa político municipal na Galiza, que foron os que deron lugar a que cando despois das municipais se puño o exemplo de Guañé en Barcelona, o exemplo de ahora Madrid, o exemplo de Cádiz, por suposto, e algún máis como exemplos de emerxencia, pero en Cataluña era ese e outro máis, en toda Castela era Madrid e punto, en Galiza eran as tres grandes marés que derrotaron ao PP ali onde estaban os seus castelos rochedos máis fortes, onde decían que iban durar eternamente se cadran mil anos como o Tercero Reich de Adolfo Hitler. E a infantería cidadán, por primeira vez en moitos anos, derrotou a brunete mediática. Foron bombardeados e bombardeadas, foron ametrallados e metralladas, foron difamados, foron víctimas de auténticos libelos de determinados medios de comunicación, non só públicos, non só dende o poder institucional, non só dende os xerarcas dese partido patibulario que é o que significa PP actualmente dende hai bastante tempo. A infantería gañou a batalla a todo iso. E naturalmente, como lle gañou a batalla, ao día seguinte había que empezar a acosalos, poñerse todos de acordo para impedir que non tan siquera se puidese no primeiro pleno aprobar as consignacións orzamentarias para pagar o traballo dos electos. Dos electos que se autorreduciron o soldo anteriores dos anteriores a menos da mitade. Con eses interlocutores e co que nós consideramos que a partir deste documento era prioritario falar, e para falar había que primeiro esclarecer en que estábamos de acordo, en que postulados políticos estábamos de acordo que pudieran ser común, si se quere un proxecto común, si se pone un proxecto que sexa dunha alianza das clases populares, si se quere un proxecto que sirva para representar a nación galega e o povo galego no sentido propio, é dicir, expurgado dos parásitos, das sucursais, das oligarquías que nesta colonia transmite simplemente a expoliación, a opresión e os termine no seu caso como no campesiñado a construcción naval. Si queríamos facer eso, compría empezarmos por saber en que coincidíamos na diagnose e en que coincidíamos nos postulados básicos dunha alternativa, e non empezarmos a falar de xa candidatura así, a candidatura lá, e como se fan as lisas e centellas e minares. Eso ten que vir despois,
Por eso este acto, para empezar, un acto de presentación públicamente ás mareas deste documento. E non só ás tres grandes mareas da Coruña, de Ferrol e de Compostela. Eu quero saudar moi cordialmente e agradecer moi especialmente a presencia do alcalde de Ferrol, o compañero Jorge, acosado naturalmente incluso por aqueles que en principio vendría a estar na mesma banda do río que estamos nós, e que se deixasen de estar andainas. Si queren realmente construir unha casa común, hai que estar desta banda, non se pode estar flirteando cos de enfrente. E o alcalde de Santiago de Compostela, Martiño Noriego. E temo tamén que haré saludar aos representantes do grupo de goberno da Marea Atlántica, que tamén están aquí, pero así mesmo aos representantes convidados a este acto e que xentilmente aceptaron estar aquí, desa Marea Cívica, que non é unha marea que se presentase as eleccións municipais, que é a Marea Galega, punto gal. E personalmente a miña bella amiga, non por edade, senón por moito tempo de amizade, Marilal Alexandre. Pero ademais están todas as demais candidaturas de Unidade Popular. 70 candidaturas houve dese feitío. Mareas hai grandes, hai medianas, hai pequenas, hai minúsculas. Pero a cuestión está en que todas as mareas converxan nun tsunami. E para iso compre falar dende presupostos, de acordos, de diagnose, de postulados ideológico-políticos que sexan valedeiros para esa diversa maioría social, que é moi diversa, pero que non é un mamá, rei, nunca me fartarei de sinalar isto, de insistir. Non é lava. Porque mesmo cando a cidadanía emerxe como lava volcánica, como no 15M, despois vai enfriando e cristalizando, e hai que estar atento a como vai cristalizando. E hai unhas leis cristalográficas, eu estudiar algo deso no bacharelato, cando o bacharelato era de verdad, e non esta pantasmada do señor Bert. Hai que ver como cristaliza, e elas cristalizan en sistemas cristalográficos distintos, uns cúbicos, outros hexagonal, outros, e non xa me lembro moi ben, pero sei que era así. E a partir de aí, a toda a cidadanía, como tal, e a que está organizada noutros espacios, noutras fórmulas, en noutras organizacións políticas. Decía Yolanda, e eu suscribo e subliño esas palabras, que isto que acordamos, este documento que plasma o resultado dunha reflexión, a matización compartida e dun compromiso de todos e cada un dos asinantes, os tres, a respeitar e levar á práctica os termos dese compromiso, os seus fundamentos. Decía que isto é inclusivo, que é aberto, que é un paso, nin é o final, nin siquiera é a consagración do polo primordial da dinámica na que está en curso a sociedade, porque está, porque o proceso de unidade popular está en curso, non está a nacer. O proceso de unidade popular que trascendeu absolutamente as coordenadas do que podría ser alternativas para eleccións municipais en cada un dos concellos do país, grandes ou pequenos, transformouse nunha dinámica que de seu trascendía ese marco, e que o que reclamaba de si mesma e todos os demais é que ese proceso constituíse un avance constante, que continuase. Non esquezo, inmediatamente despois das eleccións, as declaracións coincidentes, a veces as entrevistas compartidas, a veces as entrevistas feitas un a outro, por exemplo, en praza pública, co extraordinario labor que fixo ese medio neses días, nesas semanas, entre os alcaldes de Compostela, Martiño, Noriega, de da Coruña, Xiro Ferreiro, e de Ferrol, Xiro Suárez.
Jorge, para respetar auténticamente cada quen tenga o nome que ten e non se pode intentar galeguizalo porque sí, non lle corresponde a min, nin a nin por estilo, verdad? E non sea menos galego por non facelo. Cando empezaron a falar das cidades rebeldes, cando empezaron a decir que había que deixar de competir entre Coruña, Santiago, Coruña, Ferrol, Santiago, Ferrol, que había que romper esa táctica do poder colonial instalado neste país dende as institucións, representado primordialmente polo PP, mas non só do divide e vencerás, de exacerbar e fomentar o localismo, de provocar reguezas entre uns e noutros para logo disculparse e decir que non se poden resolver problemas porque non se poden de acordo. E ese proceso é o que orientou e o que deu Azos, concretamente a Nova, pero tamén o percibín a Podemos Galicia e, por suposto, aos nosos compañeros e compañeras de Esquerda Unida, na Alternativa Galega de Esquerda, na coalición que ten presencia no Parlamento e que ten reformulada tamén para o espacio europeo presencia no Parlamento Europeo con Lídia Senra. Bueno, pois pues denos Azos para plantexarnos, reflexionemos sobre as bases necesarias. E unha vez que chegamos aquí, retomo as palabras de Yolanda e digo-vos: isto é un punto, unha etapa nun camiño no que nos fixemos aquilo que nos correspondía facer no espacio en que estamos implicados. A diferencia de outras forzas políticas que se declaran polo menos de esquerda ou que se declaran soberanistas, nacionalistas, no seu caso, nós, as tres forzas políticas, decidimos non concurrir como tais as eleccións e mergullarnos nas mareas. Preferimos o anonimato, non quixemos ser marcas. Quixemos aportar os nosos contingentes de militancia organizada non para meter, introducir directrices de partido no proceso, senón participar na dialéctica de configuración dun proxecto municipal e, naturalmente, na dialéctica de confrontación cos adversarios. E unha vez que estamos aquí, eu tamén vos quero dicir, todo isto agora somos un dos actores. Nós cumprimos o traballo, un traballo que era necesario para as mareas, porque se os tres que estamos aquí asinando este documento temos militancia nas mareas, estamos, polo tanto, nas mareas, sería tráxico que nunhas eleccións ás Cortes uns fosen por un lado e outros por outro, caeríamos de un problema como unha bomba de rosería entre as propias mareas. E as mareas son resultados sagrados. A ciudadanía non nos perdonaría en toda a historia que contribuísemos a reventala. Por eso se nos requería que tuvésemos un proceso de reflexión conxunta. E aí está. E polo tanto, eu exhorto as mareas como tais e exhorto a todas as candidaturas de Unidade Popular e exhorto a Marea Galega, Marea.gal, a que tomen isto como unha aportación para un proceso de confluencia, e que nós non somos un polo ao que outros teñen que aderirse. É un actor, hai outros, e agora o que se trata é de que haxa confluencia entre distintos actores. Non somos galos do poleiro, para empezar, porque non somos machistas e non diríamos en masculino. E hai que reivindicar tamén o rol das galiñas, dos poleiros, que moitísimo é importante dos galos, porque ninguén que o saiba se alimenta de ovos de galo. Doume de conta de que teño que ter cuidado que non tome iso como que lle atribúa a ao xénero femenino prenda función reproductora, claro. Foi do que está claro. Está configurada as bases para a participación de todo o espacio que representamos as tres forzas asinantes, máis as mareas, as candidaturas na Unidade Popular, no proceso de interlocución que ten que ser acelerado e urxente, lúcido e xeneroso de verdad, non de boquilla,
para que entre os distintos actores que hai, un deles do espacio da iniciativa pola Unión, por suposto, a que se fale, se dialogue, que poñamos en contraste os nosos diagnoses, os nosos postulados, e que efectivamente entón sí que será posible que Galiza como povo, como nación, a cidadanía galega, como gusta decir sobre todo Podemos, e eu respeto, váleme, hai dúas concepcións da nación, unha nación como conxunto dos cidadáns, que a dos montañar franceses na revolución de 1789-1793, antes de que viñese a reacción del Termidor e se acabase todo aquilo, acabase no imperio napoleónico e na democracia burguesa liberal del voto censitario, nos que tiñan medio de fortuna e non os demais. Esa é unha concepción, e outra concepción que aporta tamén aquilo que Otto Bauer definiu exemplarmente a principio do século, do que son os procesos históricos en que se configuran comunidades de orixen, comunidades de cultura, identidades comunitarias, non necesariamente societarias. É a confluencia desas dúas concepcións dunha puñetera vez a que realmente dá lugar a que sexa o nacionalismo considerado que os povos existen e teñen esa identidade configurada pola historia, teñen a súa cultura, co principio democrático garantido de un nacionalismo democrático e non un chauvinismo, que é a consideración de todo ese povo como un conxunto de cidadáns que son o suxeto político. Eso que está dito aquí non volvo a ler, sería unha ofensa a vosa inteligencia, a vosa capacidade de lectura, pero sí que exhorto aos demais a que os lean antes de falar e que opinen sobre o documento e non sobre as faladurías que se lancen por aí, sobre o ruido que se faga ou sobre a pestilencia que determinados focos de emisión de opinión podan fumigar sobre a ciudadanía. Castelao dixera de aquel xornalista nos tempos da República: eu non lle teño vocación de estupefaciente, hai os que non sirven máis que para crear, difundir e propulsar e propagar e difundir estupefaciente, dende avionetas como as que fumigan as florestas para que salvagardar polo visto aos alcoholitos que acaban cargándose as abellas, sin as cales non haberá fecundación das flores nin teremos froitos e extinguirase o xénero vegetal, non só o animal, empezando polo humano. Non quero atrapallarvos máis coas miñas prédicas, coido que todo está dito, está dito por Breogán, por Yolanda, está sobredito por mí mesmo, así que remato con un rogo: que sexades todos e cada un de vós, todas e cada unha de vós, mensaxeiros dos auténticos contidos e as finalidades deste documento, deste acordo, desta reflexión conxunta, e que o levedes aos outros espacios onde outros actores políticos, quero creer que efectivamente tamén están, dende o seu punto de vista, a prol de que haxe unha converxencia que permita que Galiza, povo soberano, poda presentarse como tal ás Cortes, porque todos nós queremos que esas eleccións sexan o punto de arranque do finiquito do putrefacto regime borbónico ou bubónico, como a peste do século XIV, e o comezo dun proceso que sexa proceso de procesos constituintes, onde cada povo poda decidir libremente, como todos defendemos, que queren facer coa súa soberanía, e onde quen queira apostar por un proceso de artellamento federal con federal, que o diga explícitamente, pero para empezar que decidan, e ese proceso ten que ser un proceso cara a fórmula republicana. Esa é a hora de decir república explícitamente, e non andar vergonzantemente dicindo na casa que se quede república e adorando a Felipe VI ou dándolle o voto como lle deron nas Cortes sin referéndum os diputados e diputadas desas Cortes
con moi escasas, pero absolutamente encomiables excepcións, e sobre todo dun partido que di socialista, obrero, español, federal e republicano, chamado PSOE, polo visto, e fixo parella co partido putrefacto ou partido patibulario, o que me referín. Nada máis, moitas gracias, e por favor, asumide a encomenda que vos fago.